Ola, somos Clara e a outra Clara, e imos falar un pouquiño da figura homenaxeada este ano no Día das Letras Galegas. Este ano, o Día das Letras Galegas adícase a Valentín Paz Andrade. Naceu aló polo ano 1898 na parroquia de Leres, que está en Pontevedra. Aquí fixo os seus estudos de bacharelato e logo foi estudar Dereito a Santiago. Xa dende moi novo, adicouse a escribir en xornais e revistas e ata chegou a dirixir durante 5 anos o xornal Galicia. Pero non só escribiu neste xornal, tamén colaboraba en outros xornais e revistas como Alma Galaica, La Provincia, Gaceta de Galicia, El Faro de Vigo. Tamén dirixiu a revista Industrias Pesqueras. Sabías que Valentín Paz Andrade foi un dos fundadores da empresa Pescanova? Pois sí, el, xunto con outras persoas, fundaron esta gran empresa pesqueira que hoxe en día é unha das grandes multinacionais con denominación galega. E como estaba tan vencellado ao mar, escribiu moitos libros sobre os problemas da pesca en Galicia e no mundo. Ah, e tamén traballou na FAO, que é unha organización que se preocupa polos problemas da pesca en todo o mundo. Ainda traballando como abogado e empresario, tivo tempo para escribir ensaio e poesía. O seu primeiro libro de poemas adicouno a seu amigo Castelao e titulouno Brando Matricial. Cando ti volvas, na matricial Galiza, sempre túa que dende a torre de Hércules ao Miño un facho acenderá por cada illa. Cando ti volvas polo mare, de toxo unha fogueira en cada monte. Cando ti volvas polo mare, dos castros na coroa unha cachela. Cando ti volvas polo mare, unha loura candea en cada pino. Cando ti volvas polo mare, o seu cirio de froumos aos ciprestes. Cando ti volvas polo mare, luces de ardora branca en cada mastro. Cando ti volvas polo mare, un farol mariñeiro en cada dorna. Cando ti volvas polo mare, veliñas e xanela en cada casa. Cando ti volvas polo mare, e as pérolas das baguas derramadas. Cando ti volvas polo mare, cando ti volvas polo mare. O seu segundo libro de poemas titulou Unha sementeira do vento. En el recolle poesías compostas a moi diferentes lugares, onde estivo desterrado e nas terras de Sudamérica, por onde viaxou como experto da FAO. Cantarela do canteiro. Plim, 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 plim. Con sílaba de ferreiro, canta, canta. Os minerais sonos debullando. Plim, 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 plim. Canta, canta o teu cincel. O teu arte, canteiro, arte maior do pico da marreta, que é xeolóxico verso. Na castidade crua do perpiaño labrará para min. Plim, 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 plim. As voces unisílabas da pedra, só por túa mao, canteiro, se xuntaron ao pentagrama máxico do mundo. O seu terceiro libro de poemas titúlase Cen chaves de sombra. O barco de sombras. Despois da meia noite de Vilaxán partían. Polo peirao dormido bultos de homes da vila. Pouco a pouco engulidos por un barco sen luces, a pasarela entrando en alongada fila. Cando o pesqueiro boga da illa para a sálvora, repican as amantins as monxas dun convento. As luces de ribeira e de aguiños morecen, o mar saúda o barco coa súa mão ao vento. Alá fica Rianxo con Castelao de fora, e poboado de An sen Don Ramón Senlleiro. Despois o barco vira a costa do Pondal para ter da liberdade o rumo verdadeiro. Ao dobrar Tegal no roteiro de Franza, as cantábricas puntas de Galicia dixeron: adeus fillos da terra, as alleas discados, e que Deus vos recolla no anaco que nos deron. Daqueles que unha noite de Vilaxán partiron, poucas malvas darían camposanto da terra. A dispersión a praga bíblica de Galiza nos elixados roe como cinzas da guerra. Tamén foi membro da Real Academia Galega e da Real Academia Galega das Ciencias e galardoado co Pedrón de Ouro, a Medalla Castelao e numerosos premios máis polo seu traballo a prol de Galicia. O que todo galego choraría. Chora, terra, teu pranto xeneroso. O que todo galego choraría. En roda de multánime silenzo e ollares abatidos. Sobor do longo corpo derrubado que fora vivo un mastro en loita nua. Perto daqueles beizos, seca fonte da verba nunca de antes máis velida.
do peito petrucial, refrorecido de mapoulas pampeiras, que envexan a nascencia das chorimas, xunto das postas maus voltas ao xelo, onde a eito agromanen da súa arte, no cerme da galega patronía, vizosas primaveiras. O 19 de maio de 1987 faleceu en Vigo, por mor dunha doencia cardiovascular, sendo enterrado cuberto coa bandeira galega no cementerio da súa vila natal. Bueno, se queredes saber máis información sobre este autor, podedes buscar no noso blog e tes moita lingua. Nos despedimos agardando o próximo ano a ver a quen se dedicará ese día. E dende aquí o CPI Conde de Fenosa animamos a toda a comunidade educativa a falar máis en galego. O galego é o noso medio. Ata a próxima conexión. Pero non só escribiu neste xornal, tamén colaban en outro... Estas son temas falsas!